son Aroa, e son a representante da cooperativa escolar Galetui. Foi unha experiencia moi boa para min e para todos os da miña clase. Estou encantada de estar aquí e moitas grazas a todos. Estamos encantados de estar aquí, é un honor. É moi importante para nós porque o que recaudemos vai ir todo destinado a unha familia do colexio, a familia Mateo, que vamos a axudar para a súa reconstrucción da súa casa, porque é un caso de violencia machista na súa casa. Quero dar as gracias a todas as persoas que fixeron este proxecto posible e a todos os colexios e cooperativas que viñeron para disfrutar destes momentos.